A metrópole, o principado, os privilexios, as condicións, a catedral, a devoción, a devoción. Veni creador espíritu. Humillante, sí, humillante. Peores son as mulleres que as ratas bubónicas. Xa o di o Salmo, que en atopará unha muller como a Deus manda. Volierem fortem, quis invenerit, quis, se fose morte en combate, cabaleiro contra cabaleiro. Pero no, como cans, espinos, a escuras, no leito, que me traen os carros. Poñemos as nosas cláusulas. Iso convemos. E podemos fortalecer o noso control da tribo. Zapato é unha graza. Mellora a natureza. Sobre todo nos porcos. Nos porcos, nos burros e nos clercos. Eles non morreron polo capado en sí. De eso non se morre. María, escoita ben o que xe teño que dicir. Un sacauntos. Nós rezamos, noso Pai, que estás no ceo, perdoa as nosas débedas, como tamén nos outros perdoamos a quenes nos ofenden e aos nosos devedores. Estou disposto a esquecer o que me fixeches. Que? Gracias. Prometo-te un tratado honroso para ti e para os teus. Aceito, se acordamos as estipulacións. Considero atinada a tua proposta. Eu sei ben o que quero. Ponte ao servizo da Santa Igrexa Romana en Lugo. Toma. Este é o novo contrato entre ti, María Castaña de Cereixa, e o Bispado de Lugo. Queda fundado o municipio de A Pobra de Grollón, onde se lle concede o privilexio, tal como se relata neste documento, con arciprestazgo, feira, muiño e forno. Nos, Pedro López de Aguiar, otorgámolle a María Castaña e a tribu dos Guímaros a propiedade do couto e a liberdade dos servos. Quede obrigada a pagar impostos ao Concello para a defensa dos dereitos e a cumprir os mandamentos da Santa Igrexa para a salvación das ánimas.